Bueno, queres que fale xa? sí. Pensei que ibas a gravar. Da igual, non te preocupes. Bueno, pois Antena 3 de Radio de Galicia é unha cadena que se establece a partir de 1982 en Galicia e que se abre en Santiago en 1990, inaugúrase o 15 de xuño de 1990, e é unha emisora lóxicamente de cadena convencional que ten unha importante programación local. Entón, nace ca intención de realmente ser unha emisora con unha gran vocación compostelana. E dende aí, pois, o que se fai unha programación volcada fundamentalmente nos intereses ciudadanos e que, bueno, que incorpora novedades naquele momento, como foi a introducción dunha radionovela local. É dicir, eu creo que entra con un afán de renovación, igual que supuxo a creación da cadena a nivel de Estado, a nivel da cidade de Santiago, con realmente unha tamén importante labor informativa, e, por outra parte, que con un intento de renovación da publicidade. Eu creo que son as características desa emisora.